Preguntes, María, non me preguntes como saiu isto. Porque isto sae sempre como? Isto foi espectacular. Bueno. Foi comezar o Nadal, de verdad. De cada vez presentamos a portada, tuvemos actuación, musicais, presentaches como sempre maravillosamente. Pero é que ademais, por unha vez na vida, creo que cumplimos a escaleta. Oi, Chegamos a tempo. o tempo cronolóxicamente estudiado. Bueno, Benino, estamos superando e ademais temos unhos grandes propósitos po ano que ven, pero este ano xa estivemos moi ben, moi contentos, e aquí todos navideños, todos brillantes. Tes unha bufanda moi bonita, por certo. Pois a verdad, sí. Trouxeron Trouxo o Papá Noel. Papá Noel. Dices que tivemos a Papá Noel. Bueno, e que me dis das muñecas de famosa? Bueno, as muñecas de famosa son espectaculares, pero vou dicir unha cosa, mira, dábaseme un aire o Papá Noel, fíjate que querer as persoas, dábaseme como un aire, xa sabes a quen, non? O teu papá, verdad? Non, o Miguel, O Miguel. dábaseme un aire. Ai, o Miguel Cuello. Dábaseme un aire a Miguel Cuello. Tú non, a ti non, a ti. A mí. Eu que era de papá e me fixei moito, pero bueno. Parece que así nas Pode gafiñas ser, redondiñas. sabes por qué? Porque Miguel Sí. é tan bondadoso e tal que, claro, Pode ser. queiras ou non queiras, hai rasgos comuns. Sí, esa bondad transmítese. Sí, o meu papá xa sabes que me recorda sempre o Masi. eu pensei, o Masi. O Masi recorda mo coño no cordón. Como estuvo o Masi? O Masi é unha estrela. É unha estrela, é Babasal cantando en galego, África cantando en galego para nós. Babasal, unha auténtica mira, sal. se se queren enterar de todo, que vayan ao canal Cultura Marina Sánchez, que se suscriban de paso, que lle den a manita, que comenten e que disfruten do acto. Non lle vamos a contarnos agora todo. Nos xa temos aquí Isto creo que non lo trouxo Marila, non? Isto, claro, é de Marila Abad, porque está en todo. Marila deu cos seus alumnos, de Cisneros, unhos nenos que fixeron un poema preciosísimo, un cubano e, bueno, a nosa Elena xa. Que ven ao canal. Directamente ao canal. Ou canal. isto tamén sale no canal. Sí, todo isto nos sabes que facemos sempre un extra, porque, bueno, realmente hai que explicar as cousas como ti ben sabes. Foi apoteósico, Marina. Picos a todo o mundo. A todo o universo. Que viva o Nadal e a ser felices. Veña, a ser felices. A ser felices. E comer. Perdices. Bueno, outro non. O que caia. Pois xa nada, un ano máis, unha actividade máis con nós xente do redor e encantado de que esteades aquí en Pontevella nestas datas tan fermosas de previas ao Nadal, celebrando xa o comenzo, verdad, das festas. Pois sí. E nada, moi contentos de que esteades con nós. Moi ben, tes isto maravilloso, isto está fermosísimo, cheo de luz e de agarimo. Moitísimas grazas por todo, Marcos. Moitas grazas a vos, Marina. Que ninguén o sabe. Papá Noel, temos a portada de nós. Trouxéchela ti a la de... ¡Que luxo! É de un pintor extraordinario, Fondevila. Ademais, pois é un pintor das terras do Deza, que están irmandadas con nós. Así que, se queredes saber máis del, tempo habedes de ter, porque virá a presentación, estará con nós. Esta vez non puido estar porque, bueno, esta gripe traizoeira, pois pillou-no así, bueno, él non, pillou a muller e ten que coidala, pero estará na presentación da revista, se Deus quere. Así que, amigos, xa naceu o número 20, falta que o presentemos, pero a portada xa está aí. Grazas a Papá Noel. Papá Noel. Os dous